O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, participou no acto de celebración da festividade de San Tomé de Aquino, patrón das universidades. O acto conmemorativo desenvolveuse na Escola Politécnica Superior de Enxañaría do Campus Terra de Lugo e, ademais da presenza do reitor Antonio López, vicerreitores e outras autoridades, o profesor Roque Julio Rodríguez Soalleiro, catedrático de Produción Vexetal, impartiu a lección maxistral sobre o tema Entre carballos e castiñeiros, xestión activa para producir madeira de calidade. A Deputación de Lugo mantén unha forte liña de colaboración no tempo coa USC no campus lucense para tanto potenciar a súa excelencia académica como para afianzar o carácter universitario da cidade e o conxunto da provincia. E así continuará, sendo a institución provincial que dedica un maior volume de fondos propios para desenvolver programas de cooperación coa universidade pública. A oferta docente da sede universitaria luguesa fórmana a día de hoxe 22 titulacións e 6 programas de doutoramento.